Este é o novo vehículo que o Concello de Vilagarcía incorpora á súa flota de automóviles cos que garante os servizos do municipio. O concelleiro de Obras Lino Mouriño estivo presente esta mañá na presentación aos medios e xustificou a súa adquisición coa necesidade de renovación que plantexan certas maquinarias municipais. Isto ven na línea de que vimos levando desde este goberno nestes 3 últimos anos de sustitución dos vehículos máis vellos que tiñamos para tratar de mellorar o servicio que damos aos cidadáns. É un vehículo picá con grúa que vai levar máis de 12 metros para poder atender, digamos, a sustitución de iluminarias, de farolas, traballos en altura pois que facemos desde o Departamento de Alumeado. Por poñer outro exemplo, pois axuda ao limpiado dos cristais do propio edificio do Concello, cando se fan. Unha nova equipación que ten un custo preto aos 65.000 euros e que se financiará con cargo ao Plan Concellos da Deputación de Pontevedra do ano pasado. Con esta nova incorporación dende Rabella pretenden renovar progresivamente a maquinaria municipal. Vimos necesario xa desde o primeiro momento ir vamos sustituindo vehículos progresivamente porque hai tantas necesidades no Concello que non podemos destinar todas as inversións a un mismo objetivo, non? Unha adquisición coa que, segundo afirmou o edil, se dá cumprimento ao compromiso do goberno local que dende hai 3 anos vai mellorando as maquinarias que a súa vez permiten mellorar tamén os servizos que se imparten aos cidadáns de Vilagarcía.